Bueno, marcho do Real Madrid. Nunca pensei que un club me podría dar tantas alegrías, ni siquiera a tanguita roja, que ojo, tamén non vou botar moito de menos, É que paseino moi ben eu ido de putas en España. Eu paseino moi ben. Verdad, Presi, que o temos pasado moi ben. Incluso o Carleto tamén ten vido. Non se lle dixo nada a muller, eso está feo, pero temos ido moitísimo de putas. Temos ido tanto de putas que temos fodido hasta con españolas. Imagínate como está o tema. Bueno, nestes anos no Real Madrid cambioume moito a vida, caseime, tuve fillos, pero non hai que quedar solo co malo. Tamén foron anos de conquistas, de ganar moito título, moita barra libre, porque o presidente sí que é verdad que ten unha cousa boa, ganas a Champions League, poncha a túa barra libre. Que disti non é necesario, pero agradécese. E, ojo, barra libre boa, non destas que vas de barra libre e depois dinche, non temos Barceló, logo non é unha barra libre, é un botellón con camareros. A que chore a miña filla porque fastidialle moito que lle pase eso, porque ela solo bebe Barceló. Porque dixolle eu, eres unha nena, non te me botes as bebidas blancas que che poden facer daño no crecimiento. Eu conocía a un que nada máis que tomaba bebidas blancas e quedou raquítico del todo. Lionel Messi, a mí xa non vos o nombre. Marcho gran parte porque o meu sueño sempre foi ganar a Premier League. E por eso vou ao Manchester United. A ver se así me veo City e me ficha. Porque con Manchester United non vou ganar nin un memorial Fran Cañotas. Mira o que che dixo. Tamén é verdad que hai outros motivos. Por exemplo, chamelle aos de Manchester para que me dixeran que tal todo ali. E o primeiro que me dixeron ao descolgar o teléfono foi: cando vas querer as vacacións? Ese é un detalle bonito. Que estuve en este ano a discutir que eu quería a primeira quincena de agosto e quería a Modric tamén. E tuvemos aí a discusións, tirei a floja. E non pode ser eso, home, que me dicía Modric. É que tamén mas colle a muller a primeira quincena. E digo, con máis motivo, por ti colle outra para non coincidir. Que é o que hai que facer cas vacacións? Ou que andamos xogando? Eu o que fago cas vacacións sempre é intentar que me coincida fillos na escola e muller traballando. Eso é descansar. O outro é traballo, pero co coche cheo de area. Tamén quería desmentir que se está dicindo que marcho por cartos e nada máis lejos de la realidad. Non marcho por cartos, marcho por moitos cartos. É que vos non sabedes que cantidad é esa. Que me dixeron, domiciliamos xa nómina ou tes tractor. Imagínate en que cantidad estamos falando. Mira como se ríe a miña muller, sabedora ela. É que vamos cobrar unha cantidad de cartos que vou poder ir ao cine a comer palomitas incluso. Voulle poder encher o depósito ao coche. Vou ter tantos cartos que o ano que ven vou contratar a Panorama o 15 de agosto para que pasen un día ca súa familia. Xa está ben de enchufarnos solito todo o verán. Que pasa algún día na casa tamén. A ver, ademais a mí me falta cartos, porque a realidade é que son feo. Son máis feo que dicir que xa non fumas e andar a joder pitillos aos demais. Eso está horrible. Se serei feo, que a mí en vez dun book como as modelos famo un workbook, que como é en grises, en escala de grises sempre disimula un pouco máis. Por que o workbook era en escala de grises e o outro era todo color? Que pasa? Era menos? Acababa sin a tinta a impresora? O que hostia? Tens que perdonar que me dou a risa, que acordeime do que vou cobrar e eso pon contento a calquera. Eso pon contento hasta a del. Adel, unha cousa, un ano vas a toparte con alguén, non te van deixar e non vas saber como facer música, xa te dixo. Por cierto, xa que sacamos temas, se foda a muller encima da vitrocerámica é fecundación in vitro. Dudas que dejo aí, é outra cousa. Se un guardia civil morre, vai ao contenedor verde ou entérrano como se fora unha persona. Dudas que quedan aí para ver se alguén me la resuelve antes de marchar para Manchester. E bueno, antes de marchar gustaríame deixar por nenos, sobre todo, que me seguiron e por nenos dos que son ídolo, quería deixarlle un consello, unha enseñanza de vida, como lle queiredes chamar. Rapaces, nenos, nenas que xogades ao fútbol, recordade: codo aos dentes e patada máis baixa a altura da cabeza. É lo que os podo enseñar. O balón no fútbol principalmente estorba. Vos tendes que ter o objetivo claro. Tibias. Aí é onde se hai que focalizar. Reconozco que a situación no Manchester United non está fácil. A verdade é que no Manchester United a cousa está máis dura que a precha dunha estatua. Pero a eso vamos, a arreglalo. É un reto. É un reto para min saber como vou gastar todos esos cartos. Fútbol doumo todo. O fútbol é un deporte maravilloso e impredecible. Eu con 5 anos menos teño máis Champions que Messi. É iso normal? Non sei que dicirte. Só podo dicirvos gracias. Eu son Carlos Enrique Casemiro. Pudenche gustar, pudenche non gustar. O que é seguro é que fostes quente para a casa. E xa sabedes, se alguna vez pasades por Manchester, xa sabedes onde non tendes que vir. Un dios e volverei para a festa. Como? Que Cristiano xoga no Manchester United?
pero no saco de enriba me cago en Cristo. Ata aquí outra loucada de braxe da Telejaita. Fixen o vídeo así un pouco a correr porque fulano ainda marchou hoxe. E diredes vos, e nos que nos importa que fagas a correr, faino con calma a bobo da virgen. Toda a razón. Pero bueno, se non vos importaba velo 20.000 veces e compartilo, a mí faime ilusión. Así que, xa sabedes, dadle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo e quedades como adiós. Suscríbete, mardalla like, suscríbete, mardalla like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalla like.